O escritor Xerardo Grafoxo presentou o seu libro Un café en Bogotá, dúas tumbas en Medellín. A súa viaxe a Colombia é a fonte de inspiración desta obra presentada no acto mensual de Barbantia. O noiés Xerardo Grafoxo presenta a súa nova obra Un café en Bogotá, dúas tumbas en Medellín no acto mensual da Asociación Cultural Barbantia. Baseada na súa viaxe de 45 días a Colombia, non é a primeira deste tipo redactada polo autor, que xa visitou Cuba, o Brasil e Senegal, marcando como seguinte obxectivo Bolivia e o Perú. A Grafoxo presentou o libro en Boiro contando as curiosidades da viaxe e as conclusións que sacou dela, desmentindo tópicos sobre unha poboación, ao seu parecer, amable. Afirma, iso sí, que se trata dun país por momentos perigoso polas mafias da droga, pero que en ningún momento se vive en perigo. Unha cousa que se ve moito en Colombia é a xente camiñando, a xente que vai en busca do Darién para logo atravesar a selva do Darién e logo chegar a Estados Unidos. Normalmente son colombianos, pero sobre todo son ecuatorianos. En Cali atopeime con esta persoa que é unha profesora que estaba nun museo explicando aos alumnos como se produciran, como xurdiran as guerrillas, pero Cali non solamente é famoso por a salsa, sino que é famoso porque é a terra dos narcos máis peligrosos do mundo. Aí hai, sobre todo, dous clans, o da La Inmaculada e o de los Lobos, que actúan desde o cárcere. Desde o cárcere ordenan asesinatos a diestro e siniestro, sobre todo os sábados. A mí me recomendaron que os sábados non salixe do hotel. A viaxe durou 45 días, que lle serviron para coñecer a fondo a realidade política e social do país suramericano. Destaca a amabilidade e o bo carácter dos seus habitantes, que os recibiron con xúbilo e mesmo nalgúnas vilas, ao saber que era galego, avisaron ao alcalde. Estas terrazas son unha xente amabilísima, onde se toma o mellor café que chamanlle tinto, ali o café chamase tinto, e logo unha cousa que chama a atención son as árbores. O Cauca e o río de Avilés, que cando eu iba nos autobuses lendo cantos caucanos sempre creían que aquele idioma era vasco, non, é galego. Eu me encontrase con personas en os mercadillos. As estradas son así, as estradas son moi malas, tardase moito, os autobuses funcionan como funcionan, pero non é peligroso cando vas por os Andes. Agora, con Bolivia e o Perú como seguinte destino, Xerardo Grafoxo busca aumentar a nómina de obras que amosen a realidade cotiá de países tan distantes das nosas terras.